Hoxe presentamos en Santiago de Compostela un equipo de traballo para poder configurar unha candidatura ante o novo proceso de primarias de Podemos Galicia que se chamará Un mar de xente. Explicamos, entre outras cousas, que esta candidatura vai estar conformada por tres patas. Unha será un equipo técnico, outra pata será un equipo de xente da sociedade civil ou persoas relevantes dos movementos sociais e unha terceira parte que creemos que é fundamental que se recupere en Podemos, que son xente dos círculos. Pero esa xente dos círculos non queremos elexilos nós, queremos que vós, os membros da militancia de Podemos que estades activos nos círculos de toda Galicia, poidades propor os vosos candidatos a través de un correo electrónico que vamos poñer a disposición de todos vós e que nos enviedes as persoas que vos consideredes que son as máis representativas das vosas zonas para o próximo sábado poder facer unha asamblea ou reunión e xuntanza donde nos coñezamos e votemos de forma democrática que persoas queiran participar desta candidatura, porque queremos, o equipo de Un mar de xente, que esta candidatura Podemos Galicia sea a candidatura que sintamos máis propia e máis participativa e democrática posible. Moitas gracias.